Primeira visita institucional do presidente da Deputación ao Concello de Noia tras o relevo no goberno, presidido agora polo socialista Francisco Pérez. Os dous mandatarios mantiveron un encontro de traballo no que analizaron os investimentos provinciais no municipio, moitos deles con cargo plan único do que Noia recibe anualmente preto d'1 millón de euros. Un programa como o POS, o Plan Único de Obras e Servizos, que representa non só a capacidade importante de investimento para os concellos, sino a equidade e o equilibrio e que todos sexamos iguais e se pratique unha política pois equitativa independentemente de quen este gobernando un concello. Algo que denota un tipo de facer política distinta, un partido de facer política que facemos os gobernos progresistas, os gobernos do PSOE e que creo que é moi significativa. Noia percibe prácticamente 1 millón de euros con este programa anual, que en moitos casos sobrepasa os investimentos da Xunta de Galiza e que sin o cal pois teríamos moi complicada poder atender servizos que son imprescindibles para os cidadáns e crear infraestructuras pois moi importantes, non? Durante a súa visita, Valentín González tivo ocasión de visitar algúns dos proxectos que se están a executar no municipio noiés, como a construción da nova sede da Asociación de Saúde Mental A Creba ou as obras no cruce de Barro. Estamos a falar pois de os plans de obras da Deputación que levan investidos 14 millóns de euros en 10 anos. Estamos a falar de que hoxe visitaremos a Creba, que vai a recibir unha aportación outra vez máis da Deputación para poder facer realidade un sono de ampliación da capacidade que ten o seu local. Estamos a falar de melloras en infraestructuras que nos plantexa a Alcaldía en distintas vías provinciais que se van ir acometendo entre este ano e o ano que ven. Vamos a visitar tamén a actuación entre o Cruce do Barro e o Cruceiro de Barro, que é unha ampliación da plataforma do vial para gañar máis seguridade para os veciños e veciñas, e despois toda a sociedade de Noia coñece perfectamente cale as distintas liñas de apoio que a Deputación da Coruña soporta e dá de alguma maneira soporte a estas entidades, no ámbito da cultura, no ámbito deportivo, no ámbito das entidades sociais. O responsable provincial ratificou o seu compromiso inversor co municipio, un dos máis poboados como cabeceira de comarca.